fai bastantes anos, uns 15 así, tería uns 22 anos, cando, bueno, pasei por unha experiencia na que estuve sometido a moitísimo estrés por un asunto persoal. E despois disto, pois, o corpo, cando sometes a tanta presión, normalmente só echa a devolver. E a mí o que me pasou é que me veu como un ataque de pánico. E, bueno, o único que me salvaba un pouco de esta situación era o meu preciado instrumento, unha batería na que eu pelexara por ela, na que gastei moitos fines de semana, pois, traballando e aforrando, intentando pagar a plazos. E, bueno, era o único que me curaba desa situación. Tuve tempadas que tocaba 4 ou 5 horas nun pequeno local que tiñamos nunha casa afora de Santiago e era o único que conseguía que eu me evadixe de todos estes problemas que tiña e todos estes malos pensamentos e superar esa etapa. Pasa que chegou un día que eu iba a tocar tan tranquilo como moitos outros días e a miña sorpresa foi que atopei a porta onde nos ensaiábamos totalmente destrozada. Supuxen o que pasara. Non quería creelo, pero entrei e, claro, desaparecer a miña preciada batería, ademais de un montón de instrumentos máis dos meus compañeros cos que ensaiaba. E eu recordo como unha das peores cosas que me pasaron na miña vida, en plan, o único que me estaba levantando, que me estaba empuxando cara arriba e de repente quedo sin él. Entón foi como... E un día, pois, era o cumpleanos dun colega que chamaba Manix e que tiña unha casa xa foras e sempre facíamos festas ali, no? Os cumpleanos de cada quen. Cheguei ao recinto, entrei pola porta, xusto na cociña, que era o sitio máis amplo, había na parede varios cartéis unidos que poñían ningún neno sin o seu xoguete. E xusto debaixo, unha frase dice, non sea tacaño, e unha urna para meter cartos. E aparecía unha foto miña da batería, a batería que eu sempre quixen, e foi como, claro, aquí non hai cumpleanos, isto é unha festa para min, vamos, tal cual. Entón, para min foi unha cosa entre nervios, porque estaba ali, eu non acababa de creermo, tamén me sentía un pouco mal, porque estaba nesa habitación consciente, que non quería mirar a xente que metera, pois non sei, menos, máis, que non quería saber nada deso, ainda que estaba super, super, super emocionado, tanto que me puxen super nervioso. E foi do peor que me pasou na miña vida e ao mesmo tempo, con diferencia, o mellor que me pasou. Inolvidable. Esa batería nova, por certo, que mercamos despois de cos cartos de toda esta xente, teñoa intacta, totalmente intacta, e hai unha cosa que me mola moito e que é como destes olores que ás veces te recordan ou transportante, non? A outro tempo, e é cando collo un timbal da batería e apreto, por un dos lados leva un furado que é unha saída de aire, e ás veces, na intimidade, atofado, é como apreto e cheiro este barniz, este olor a madeira desta batería, e é como se volver a revivir esa sorpresa, é algo que morrerá comigo e irá a tumba comigo. Vamos.